Ben, moi bo día. O Bloque Nacionalista Galego xa fixéramos unha primeira valoración de urxencia do proxecto de Orzamento Xerais do Estado no que se refire á súa aplicación na cidade de Vigo, cualificándoos como decepcionantes e insuficientes para atender as necesidades da maior cidade de Galiza. Un proxecto de orzamentos que insiste en postergar a atención de actuacións longamente demandadas, necesidades longamente demandadas por parte da cidade. E fronte a este proxecto de orzamentos decepcionantes e insuficientes, o BNG imos presentar, tal e como vende dar conta o noso portavoz do Congreso Néstor Rego, unha ambiciosa batería de emendas para incrementar de maneira substancial o investimento do Estado na cidade de Vigo. Unha posición que, tal e como remarcou o compañeiro Néstor Rego, parte da inmensa fortaleza da coherencia, porque o BNG non supedita a defensa dos intereses de Vigo nin de Galiza en función de quen ocupa a Moncloa, como si fan Partido Socialista e Partido Popular con posicións absolutamente intercambiáveis en función dos gobernos de turno. Onte o alcalde de Vigo, Abel Caballero, insistía máis unha vez en desprezar a capacidade do Bloque Nacionalista Galego por contarmos só un deputado no Congreso. E diante desas declaracións que forman parte da permanente propaganda dese discurso hilarante no que está instalado o rexedor, hai que dizer con absoluta contundencia que os feitos o que confirman é que Néstor Rego, como deputado do BNG, fixo máis por Vigo e por Galiza que todas as deputadas e deputados do grupo parlamentar do Partido Socialista escollidos no noso país, incluídas as dúas deputadas viguesas Ángeles Marra e Olga Alonso. E nese sentido, compre suliñar, como xa facía Néstor, que as emendas do BNG aos orzamentos xerais do Estado deste ano 2020, nas que o BNG pedíamos 45 millóns de euros máis de investimento do Estado para a nosa cidade, foron rexeitadas polo Partido Socialista e por Unidas Podemos. O PSOE de Abel Caballero dixo no ano 2020 que non a aumentar en 45 millóns de euros o investimento do Estado. Fronte a este proxecto de orzamentos, o BNG, tal e como ven de explicar de maneira sintética o noso deputado no Congreso, vai presentar unha batería ambiciosa, dicía, de emendas que o que queren é dar resposta ás necesidades reais da cidade, articuladas en diferentes bloques que teñen a ver con atender a imprescindible e urxente mellora da conexión ferroviaria, nomeadamente con facer da saída sur da conexión de alta velocidade entre Vigo e Porto unha realidade, un proxecto que neste momento está entrampado nun novo estudo informativo despois de que os sucesivos gobernos de PSOE e PP permitisen que caducase un estudo informativo que non vai estar elaborado antes do vindeiro mes de novembro do ano 22. Para iso entendemos que hai que dotar dunha partida orzamentaria suficiente para poñer en marcha canto antes esa conexión verdadeiramente estratégica. Compre tamén poñer en marcha algúns estudos que permitan no curto prazo avanzar na conexión ferroviaria da terminal portuaria, no seu conxunto tamén da terminal portuaria de Bouzas, coa estación de alta velocidade, coa Plinsan, coa plataforma logística e tamén co aeroporto de Peinador, mellorar a conexión convencional entre Vigo e Tui e, dende logo, unha cuestión que para o BNG é esencial, que é poñer en marcha un tren de proximidade, unha rede de cercanías que conecte Vigo polo norte co eixo Vigo-Pontevedra e polo sur até Tui. Hai que atender, en opinión do BNG, a situación de evidente emerxencia social, laboral e productiva que vive, que atravesa esta cidade e o conxunto da comarca e que se reflicte no feito de que hoxe na cidade de Vigo hai 10.500 postos de traballo menos dos que había no ano 2009 e que na última década se destruiu por volta do 15% do emprego industrial, un sector estratégico, clave, irrenunciable para o BNG como é a construción e a reparación naval nunha situación límite, mas tamén con outra actividade tan importante na área de Vigo como o sector de automoción, enfrentando retos importantes dificultades. E nese sentido, o BNG vai volver a reiterar a necesidade de poñer en marcha un plan de reactivación económica e industrial, pero o que é máis importante, para além dese plan de reactivación económica e industrial dotado con 10 millóns de euros, entendemos que é momento de facer realidade unha cuestión prometida reiteradamente por sucesivos gobernos, como é dotar a cidade de Vigo dun centro de reparacións navais para o que defendamos unha partida de 3 millóns de euros. No apartado infraestructural hai algunhas cuestións importantes, non son poucas, o que evidencia tamén a política de abandono
das necesidades de Vigo e de Galiza que padecemos por parte dos sucesivos gobernos españois, e varias delas teñen a ver co feito de como enfrontamos o feito de que o trazado da P9 supón un verdadeiro impacto para a cidade, un claro prexuízo para importantes ámbitos da cidade de Vigo, como pode ser o barrio da Teix. Nese sentido, o BNG vai reiterar que é necesario converter en vía urbana o tramo da P9 desde Torres de Palín, non desde a Avenida dos Aires, como dice Abel Caballero, desde Torres de Palín, tal e como está a demandar a veciñanza de Teix, que é urxente abordar unha vez por todas a mellora dos pasos elevados da Trapa da Xorxa, que levan pendentes de actuacións de mellora dende o ano 19, e dende logo que hai que instalar xa de maneira inmediata barreiras acústicas ao paso da P9 pola cidade para que deixe de ser un dos puntos negros da contaminación acústica da nosa cidade e un dos puntos de maior contaminación acústica de todo o trazado da AP9 no noso país. No apartado infraestructural hai tamén unha cuestión que, dende logo, marca o nivel de desprezo que as necesidades deste país e desta cidade e comarca, como é a remodelación, urxente remodelación da A55, para o que defendemos un incremento tamén no que ten a ver, neste caso, no seu tramo en Vigo, pero son propostas que se extenden ao longo do trazado da A55. E hai unha cuestión pendente e unha demanda histórica da veciñanza dun ámbito tan importante para Vigo como é o Pau de Navia, que é o soterramento da VG20. Acabar con esa navallada que supón o VG20, que tronza a cidade, que impide a conexión dun importante ámbito como é Navia, co seu ámbito colindante como é Coia, e que impide vertebrar verdadeiramente a nosa cidade. Durante os últimos anos escoitamos moitas veces na boca de Abel Caballero e do Partido Socialista a palabra peinador. Vimos como moitas veces se utilizou de maneira demagóxica a cuestión do aeroporto. E frente á demagoxia, frente á propaganda oca, frente a ese discurso hiperlocalista, nós o que vamos é a levar un compromiso real, a exigir un compromiso real por parte do Goberno do Estado para apostar pola dinamización do aeroporto de Pinador, un plan que este dotado con como mínimo 1.200.000 euros para esta primeira anualidade do ano 22, que permita a ampliación de horarios da terminal aeroportuaria, que mellore os seus accesos e que, dende logo, aposte polos usos logísticos, construindo tamén, de maneira adicional a través dunha emenda, unha área logística que poña en valor, que poña en marcha as enormes potencialidades de Pinador no que ten a ver co tránsito de mercadorías, igual que entendemos que xa é inaprazável abordar un novo enlace da propia terminal aeroportuaria coa AP9. A cuestión ambiental merece, como xa sinalaba Néstor Rego, pois algunhas emendas importantes e unha atención importante por parte do BNG, e para além do que xa se sinalaba en relación a completar e mellorar a regeneración integral das nosas rías, cun estudo de mellora da calidad das augas, con actuacións que van a estar inseridas tamén nun plan xeral de mellora e de actuación no conxunto das rías galegas que había estado dotado con 100 millóns de euros para o conxunto do país. Sí que hai tres elementos a maiores que nos parecen importantes e que demandamos que o goberno español atenda. En primeiro lugar, que é urxente, é imprescindible despregarnos unha auditoría da rede de suministro da auga potable na cidade de Vigo e entendemos que, ademais, o Goberno do Estado ten que participar do cofinanciamento das actuacións necesarias para acometer a recollida separativa de augas pluviais, tal e como mandata, entre outras normas, a Directiva Europea da Auga. E o dicimos porque non podemos seguir a debater sobre o abastecemento de auga potable en Vigo mentre se siguen a producir perdas na súa rede de abastecemento, na súa rede de suministración, que alcanzan, segundo diferentes estudos e estimacións, casi o 40%. Non podemos seguir falando de hipóteses absolutamente inaceptáveis por o BNG, como son trasvasamentos, mentras permitimos que se siga a perder preto do 40% da auga na súa rede de suministro. Hai tamén que abordar a completar a pantalla vegetal da estación depuradora do Lagares, unha demanda histórica da veciñanza de Coruxo, unha promesa por parte do goberno español que sigue sin se atender, e tamén entendemos que é momento de despregar algunhas accións adicionais para avanzar na recuperación ambiental e nun mellor acondicionamento en termos ambientais das illas Cíes. No apartado cultural, diante desa biblioteca do conto da Leiteira, na que se converteu o proxecto da Biblioteca do Estado para Vigo, que hai que lembrar que leva 15 anos con partidas que veñen e van,
con partidas que nunca se executan, con partidas que medran e que minguan, pero que sempre fican en propaganda. Dende logo, o BNG dicimos que xa ablandou de tomadura de pelo e por iso que demandamos un incremento sustancial desa partida ridícula de 50.000 euros que, segundo Abel Caballero, confirmaba nunha foto co ministro de Cultura, Miquel Iceta, o grande compromiso do Goberno do Estado para dotar a Vigo, a maior cidade de Galicia, dunha biblioteca pública do Estado. Frente aos 50.000 euros de Iceta e de Caballero, o BNG o que demandamos é que, como mínimo para o ano 2022, esa partida teña 1,5 millón para que a biblioteca deixe de ser unha promesa e se convirta nunha realidade, da mesma maneira que demandamos un aumento por volta de 100.000 euros da aportación da chega que fai o Estado ao marco. E, por último, hai dúas cuestións que, efectivamente, como xa sinalou Néstor, nesa aposta decidida do BNG tamén por reforzar a potencialidade que ten Vigo como no ámbito da innovación, no ámbito da investigación. Entendemos que hai que, de logo, atender algúns déficits importantes, e un instituto pioneiro, un instituto de grande valor na investigación como o Centro Oceanográfico de Vigo, que, ademais, co que mantivemos aí recentemente un breve encontro de traballo coa súa dirección e con algúns profesionais, tanto eu como portavoz municipal, a nosa deputada no Parlamento Galego, Carmela González, como a nosa portavoz en Bruxelas, Ana Miranda, o que é, dende logo, desolador é constatar como ese grande esforzo investigador, ese grande talento, esa grande capacidade técnica e investigadora non se corresponde cunhas instalacións, dende logo, que non están a altura e que neste momento están limitando a capacidade investigadora do Centro Oceanográfico de Vigo, e é por iso polo que demandamos dúas partidas, unha para abordar xa as actuacións urxentes de acondicionamento dun edificio que non está en condicións, e outro, que se poña xa en marcha un proxecto para a súa ampliación. En resumen, se trata de emendas que, como ben se sinalou, sumarían 50 millóns de euros máis de investimento do Estado, e neste sentido eu quero concluir dicindo que, dado que Abel Caballero presume de ter liña directa co presidente do Goberno e con todo o seu equipo ministerial, que ten un grande peso político na Comisión Executiva Federal do Partido Socialista, que, dende logo, quero confiar en que desta volta, a diferencia do que sucedeu no ano 2020, Abel Caballero dará instrucción para que o grupo parlamentar socialista non volva a dicir que non a emendas que o que queren é aumentar o investimento do Estado na nosa cidade. Para a miña banda nada, non sei se tedes preguntas. Bon día. Moito obrigado por estarnos aquí. É un placer tamén, por a miña parte, estar máis unha vez en Vigo, neste caso, presentando as emendas que o Bloque Nacionalista Galego fai aos orzamentos do Estado co obxectivo de incrementar o investimento na cidade de Vigo e de atender con iso algunhas cuestións que nos parecen fundamentais e que, ademais, creemos que deberían ser motivo de reivindicación unánime por parte de toda a cidade, de todos os agentes sociais e políticos da cidade, comezando polo Concello. Sorprendentemente, isto non sempre é así, porque eu quero lembrar que nos orzamentos actualmente en vigor, que foron debatidos no ano 2020, produciuse unha clara discriminación co noso país no investimento territorializado, nun contexto de orzamentos expansivos en que aumentaba globalmente o investimento da orde de 68% e que aumentaba na maior parte das comunidades autónomas por encima de 50%, no caso de Galicia, caía un 11% e ainda perdíamos 104 millóns de euros en relación cos últimos orzamentos aprobados naquela altura, que eran do Partido Popular do ano 2018, en outubro do ano 2018. O BNG presentar emendas para mellorar ese investimento, tamén para desenvolver outras políticas sociais, outras políticas fiscais, máis xustas, progresivas, etc. E, sorprendentemente, foron votados en contra por os diputados e diputadas dos partidos que conforman o goberno, do PSOE e Podemos, tamén polos diputados e diputadas galegas do PSOE e de Podemos. No caso do Concello de Vigo supoñan un incremento de investimento de 45 millóns que
representante do Partido Socialista que goberna en Madrid, que goberna en Vigo, votaran en contra, inexplicablemente. Esperemos que neste ano non aconteza algo similar, porque, en todo caso, deberían dar explicacións se iso é así. O que é certo é que o BNG mantén a coherencia en defensa dos intereses de Galicia e en defensa dos intereses de Vigo, que é a principal cidade por población e por tamén punche económico do noso país. Presentamos alrededor de 300 emendas aos orzamentos xerais do Estado, presentamos unha batería de emendas que teñen que ver co Concello de Vigo e que suporían un incremento de 50 millóns de euros, como digo, para atender cuestións que son esenciais, van orientadas fundamentalmente en tres eixos. En primeiro lugar, a mellora das infraestructuras de comunicación da cidade, que tamén son chave para o desenvolvemento social e económico, e moi particularmente para garantir a saída sur, a conexión de alta velocidade entre Vigo e a fronteira portuguesa, que é o mesmo que decir a conexión de alta velocidade entre Galiza e Portugal. Hai que lembrar que Portugal hoxe é un dos principais parceiros económicos do noso país, cun interese ademais crecente, cunha mobilidade moi intensa entre os dous países e, por tanto, creo que o interese visto é evidente, o interese que ademais ven claramente marcado pola parte portuguesa, na medida que o goberno portugués, como coñecido, establece como prioridade das súas infraestructuras a conexión no eixo Atlántico, e falta precisamente que o goberno español teña esta mesma posición, esta mesma claridade en relación co que debe ser as infraestructuras que conecten o noso país na frente atlántica, no eixo atlántico. Nese sentido, hai tamén outras emendas que o noso portavoz en Vigo, Xavier Pérez Iglesias, detallará, de mellora das infraestructuras tamén ferroviarias, sempre con esa perspectiva de favorecer o desenvolvemento social e económico, por exemplo, a conexión do Porto coa Prisa. Tamén o segundo eixo sería atender a reactivación económica e industrial nunha cidade que, como dicía antes, foi e debe seguir sendo un motor económico do conxunto de Galiza, particularmente no ámbito industrial. Tanto presentamos unha partida importante para un plan de recuperación económica e industrial de Vigo e alguna outra específica que ten que ver con un dos sectores que determinaron esa potencia industrial da cidade e que hoxe está claramente en declive, como é o sector da construcción naval. Creemos que é preciso, que debe ser un objetivo, por lo menos é para o BNG, que o conxunto dos vigueses e viguesas teñan oportunidades laborais, que a mocidade de Galicia e a mocidade de Vigo teñan oportunidades laborais no seu país e na súa cidade, e iso implica colocar en primeiro termo o desenvolvemento social e económico, e, por lo tanto, pois, para nós é tamén unha prioridade. Temos tamén emendas que teñen a ver coa preservación e a recuperación de patrimonio ambiental e moi particularmente coa regeneración da ría de Vigo, coa mellora da calidade das augas da ría de Vigo, e ao mesmo tempo emendas que van no camiño de fortalecer tamén, digamos, a vertente cultural, que teñen que ver, por exemplo, co marco, que teñen que ver coa biblioteca pública do Estado de Vigo. Estes serían algúns dos eixos no ámbito da investigación, coa ampliación, coa mellora das instalacións ou coa ampliación do oceanográfico, que é unha institución, eu creo que chave tamén, non só para a cidade, sino para o conxunto do país, por a labor que desenvolve precisamente no apoio á actividade pesqueira e marisqueira no noso país. Coñecido que o BNG reclama, ten reclamado en moitas ocasións a referencia dos centros que o Instituto Oceanográfico ten na Galiza, mas en todo caso, en canto iso non se produce, o que vamos reclamar é que se atenda adecuadamente do punto de vista dos recursos que dispoñen as instalacións e do persoal que pode ter para desenvolver o seu
traballo. Este sería máis ou menos os eixos das nosas emendas, como digo, con ese objetivo de incrementar o investimento, de recuperar a capacidade de xerar emprego, de xerar actividade económica, particularmente no ámbito industrial, de mellorar tamén do punto de vista ambiental, propostas como a que fixe referencia, a da auga, a pantalla no río Lagares, a recuperación tamén das illas, etc. Das infraestructuras que son chaves de cara ao futuro e da vertente cultural que unha cidade como Vigo tivo sempre, ten que conservar e ten que fomentar aínda máis. O Bloque vai defender estas emendas no Congreso. He coñecido que estamos, porque o fixemos público, abertos ao diálogo e á negociación co Goberno, pero tamén quero dicir, para acabar, que esta negociación fructifique vai depender fundamentalmente da vontade dos partidos que conforman o Goberno, da PSOE e de Podemos, de incorporar propostas que entendemos que son absolutamente lógicas e absolutamente sensatas. Se iso é así, o DNG estará en disposición mesmo de votar a favor dos orzamentos e teño que dicir, xo dixemos ano pasado, que nos gustaría poder votar a favor dos orzamentos do Estado, porque iso significaría que son os orzamentos para Galicia. Pero eu tamén quero deixar con a mesma claridade que se non vemos reflectidas estas reclamacións, o incremento de investimento no noso país, unha política social e fiscal máis xusta, o DNG non ten ningún compromiso e, desde logo, que non vai colaborar por uns orzamentos que non sexan bons para Galicia. Por tanto, deixamos aberta a hipótese de nos abster mesmo de votar en contra. Nós temos vontade de negociar, agora é o Goberno e os partidos que o conforman o que teñen que demostrar esa mesma vontade de non só de negociar, sino tamén de integrar propostas positivas para Galiza e para Vigo. Obrigado.